Italia que limita con Suiza ao norte e con Francia ao oeste. Piamonte significa ao pé das montañas e fai alusión ás súas variadas paisaxes naturais, as cales desprenden unha singular beleza contra o telón de fondo dos Alpes. Dende os encrespados picos dos macizos do Monte Rosa ata os subidos arrozais de Novara, os visitantes do Piamonte agardanlles grandes tradicións culturais acompañadas dun patrimonio histórico único e persoal. Chegados dende diversos lugares como o Val da Osta, o Cantón do Tesino e os territorios alpinos lombardos, a Orquestra Tadal preséntase como unha fiel representación da cultura musical do Piamonte. Esta diversidade de territorios, séculos de música, dúcias de instrumentos e un grupo formado por máis de 20 experimentados músicos e cantores son os elementos esenciais que compoñen este proxecto musical dende 2008. A orquestra, dirixida por Cristian Toma, adaptador, compositor, director e oboísta, xurdiu da prolífica herdanza brindada pola música popular dos territorios alpinos do noroeste italiano. A experiencia dos seus membros permitiu que Tadal se convertese con paixón e entusiasmo nunha orquestra que combina melodías, tons, ritmos e fraseos musicais que evocan o pasado cos refinados e contemporáneos arranxos musicais do seu director. Tadal organizou as primeiras xornadas da ENFO no municipio alpino de Cantoira e participa na rede dende o seu comezo, aportando novos proxectos que abranguen experiencias pedagóxicas en escolas da rexión e futuros programas de recuperación e actualización da música e o canto de tradición oral. A orquestra está promovida pola Asociación Cultural Arte Emotiva e os seus componentes, fortemente comprometidos co futuro da tradición musical alpina, apostan pola pervivencia dos rasgos creativos peculiares e a personalidade lingüística e cultural dunha comunidade fondamente arraigada na esencia de Europa.